Dende o pasado día 17 ata o vindeiro día 25 deste mes permanece aberto o prazo de preinscripción no Campamento Cultural Verán Activo 2021 de Lousame. A actividade desenvolverase do 12 ao 23 de xullo no Polideportivo Pilar Barreiro, en horario de 9:30 da mañá a 1:30 da tarde. Trátase dunha iniciativa lúdica e cultural dirixida a nenos de 6 a 14 anos. O programa incluirá diversas actividades, como poden ser obradoiros, xogos de auga ou rutas de sendeirismo, entre outras. Van a ser do 12 de xullo ao 23 e, bueno, en canto ás actividades que se van a levar a cabo, pois o Departamento diseñou unha ampla variedade de actividades para, bueno, pois para facer que os nosos rapaces e rapazas disfruten durante esta temporada que dure o campamento, e este ano pois centrámolo tanto nos Xogos Olímpicos como no Camiño de Santiago, xa que son os temas pois de moda e importantes hoxe en día. Como xa acontecera na edición do pasado ano, o Concello porá especial atención nas medidas de seguridade por mor da Covid. Toda a seguridade, como xa fixemos o ano pasado e funcionou, pois eu creo que satisfactoriamente para todos, para a recepción e a recollida dos participantes poderán entrar de un en un para respetar todas esas normas que os pais e toda a cidadanía quere que se respeten, que é garantir a seguridade. As prazas son limitadas, cun total de 50, tendo preferencia as familias do Concello. As solicitudes poden realizarse a través da páxina web www.bandoticket.com.